A economía da confraría de Porto do Son non pasa polo seu mellor momento. Agárdase que este ano se pechen as contas con perdas polo incremento dos gastos e a caída dos ingresos. O marisqueo non está a pasar polo seu mellor momento, algo que non axuda ás confrarías que comercializan estes recursos. Tampouco está a ser un ano de moito polvo e especies como o xurelo ou anchoas son moi estacionais. A falta de actividade en algúns momentos do ano non está a favorecer a confraría de Porto do Son, aínda que arrancou o ano con descargas e ventas. Como repuntes, a ver, tuvemos en enero, febrero, tuvemos aí unha época que apareceu o bocarte, que pescaron bocarte, despois ibo aí, fai mes e pico que apareceu o xurelo, tamén hubo pescaron ben de xurelo, houve un repunte bo, pero claro, agora xa nos matou porque desapareceu, o que distía, a sardiña aquí non se pode pescar, entón, bueno, pois a cofradía facendo hilo de bolillos, como se di, porque se non hai ventas, cada vez os barcos botan máis tempo no Cantábrico, que é o que nos mata a nós. Xa que nese caladoiro os profesionais Teñen para pescar de todo, pero os barcos aquí, dous dos barcos que aquí, temos 3 barcos que están aquí sempre, e 2 están en Burela, os dous máis grandes. Hai un pequeno, bueno, pois que está capeando, está defendendo aquí e bueno, pois danos a vida. Ante a falta de ingresos, o persoal que depende da confraría está aguantando por un gran esforzo do pósito. Vamos a ver a final de ano, a ver. Eu levo aquí 7 anos. En 7 anos nós temos moito que agradecer ao patrón maior anterior de que nos deixounos a cofradía saneada e cun bo colchón de 100.000 euros. Nós seguimos esa política, e o que en caixa temos 200.000 euros, máis ou menos, 220, pero que pasa? O ano pasado encenderonos xa as alarmas, porque o ano pasado tuvemos un déficit de 15.000 euros. Non é nada, pero bueno, é para ir tomando nota, para tomar aquel. Entón, bueno, este ano xa hubo un superávit de 9.000. Polo que agora teñen a vista posta no final de ano, cando se pechen as contas. Os augurios non son moi bons porque nós cada vez temos moitos máis gastos. Temos máis gastos porque, vamos a ver, nós aquí tiñamos funcionarios que se facía cargo da Consellería, o ano pasado jubilouse-nos un, entón tuvamos que contratar nos outro, e agora ese ten todo faise cargo a cofradía. Entón temos aí un funcionario que ten pois 30 ou 40.000 euros que hai que sacalos de onde sea. Bueno, as contas da leiteira son moi fáciles. A ver, a cofradía nunca facturou 2 millóns de euros. O ano pasado foi o ano récord que facturamos 1 millón e pico. Nós temos o 4%. De 1 millón de euros, a nós quedanos 40.000 euros. Se chegaron a facturar, co personal que temos e con todo... Sinala que é casi insostible, polo que tiveron que optar por apertarse o cinto e ir recortando gastos, a vez que apostan por novas iniciativas. Vamos a dar o servicio de carnadas porque temos que reinventarnos para subsistir. É moi complicado, moi difícil, porque se non hai ventas, despois aquí o que nos mata é ter Ribeira tan ao lado, porque nós temos barcos aquí de baixura que pescan moi ben, pero que pasa? Que nós damos todos os servicios, pero o porcentaxe queda a Ribeira. O sea, nós aquí nós facemos todo o traballo, pero o carto limpo leva a Ribeira. Entón tamén é un problema que non o temos só as lonjas que están aquí cerca a Ribeira, pásallos da Coruña, pásallos de Vigo, pásallos un pouco, absorben as lonxas grandes, están absorbendo as pequenas porque se centraliza todo. Peixe e marisco, ante esta situación, propón que se busque unha fórmula para que non lle quede toda a ganancia á lonxa que non lle dá o servizo á embarcación para repartir os beneficios.